Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa do Radar, programa número 34, cuarta tempada. Seguimos aquí con conversas con grupos novos, con conversas con grupos repetidores, seguimos descubrindo nova música, seguimos pasando ben con charlas. Hoxe teño unha movida moi gorda, porque hoxe son eu o que ten o tempo xusto un pouco entre comillas de conversa. Vou a ver se mo cumplo para mí mesmo, porque cando é que os convidas me din, no, teño media hora, eu sempre digo, bueno, media horiña, sempre lles rasco 15 minutos máis. Malo será que se enfaden, neste caso son eu o que me vou enfadar comigo mismo. Entón vamos a tentar ser o rápido e concisos que se poda, aínda que cos convidados que teño hoxe sempre nos liamos e sempre a cousa suele ir para moito tempo, pero bueno, máis alá deso, vamos a ver o que pasa. Así que, vamos a verlo xa en pantalla. Alberto, Sergio, Galician Army, que tal, como estades? Un momento que se me acaba de joder el asunto. O sea, a ver un momento que se solucione aquí a cousa, porque non me aparece a pantalla na que estades vos. Ahora sí me aparece, ahora sí vos podo saludar. Que tal, como estamos? Moi boas. ¿Qué Moi tal? boa. Aquí andamos. Eh, eh, o sea, está un pouco gafe a cousa con vos, teño que dicilo, eh? Basta que teñas o tempo xusto para que pasen cousas. Pero bueno, non pasa nada. A ver, non me vou enfadar comigo mismo por tardar un pouco máis. É unha cousa comigo mismo. O sea, se chego tarde eu comigo, pois me jodo, sabes? Pero bueno, vamos a ver o que pasa. Que tal, como estades, tíos? Moi ben. Nada, aquí tranquilos, porque xusto agora sacamos o segundo single desta nova etapa e aínda queda bastante para o seguinte, o sea que preparando o verán e todas estas cousas. No, Pero no, ben, ben. nova etapa, da cal profundizaremos bastante nesta conversa de hoxe, como dices, con dous temas. Aparte, nova etapa, que o único así de primeras que quero falar, que é un comezo, pero se pode dicir un novo comezo en toda a regla, porque é un pouco romper, entre comillas, co que presentabades con nós, co primeiro traballo así completo que se publicaba, co cal imagino que certos nervios e tamén moita ilusión, non? Sí, sí, sobre todo ilusión, nervios tamén, non che vamos a enganar. Pero claro, é como que abandonamos totalmente remixes, remezclas, abandonamos todo e apostamos por un produto propio, que venda man dun novo directo que bueno, o sea, a ver, novo. É un pouco continuación do anterior, pero bueno, xa directo puro e duro, non DJ set. O sea, mezclaremos algunha canción, pero maiormente van ser cousas que estaremos tocando nós todo o rato. Entón, claro, como a ti dice, esta etapa pois tiña que vir presentada cun cambio gordo e así foron estes dous primeiros sinxelos, que foron dúas instrumentais e nada, con ganas, ilusión e a por todas. Un pouco o que tocaba, non? Xa agora temos falado desto, pero porque ao final, bueno, vos presentades un pouco entre comillas ao público con remixes que está guai, que está ben facelos e que, pois, os ides a manter, como dis, algún que outro por aí, e sempre mola, pero chega un momento no que ao final, joder, vos sodes moi inquietos, vos sodes moito de traballar, vos sodes moitos de facer cousas, e tamén mola poder presentar cousas propias e que a xente xa empece a identificar a Galician Army por un traballo voso e non simplemente por ser os que fan remixes non? Sí, agora, nada, este último ano sobre todo, como que nos esforzamos bastante por construir unha identidade propia e atopar un pouco o son que nos gusta, que nos representa. Así que cos remixes era un pouco máis complicado como plasmar ese, bueno, pois como ese sello, non, de identidade. Entón, por iso agora estamos apostando un pouco máis por estes temas orixinais, estes primeiros que son instrumentais, que son 100%
feitos por nós, un deles é unha colaboración con Silhouette, que é outro produtor, pero o que sacamos a semana pasada de Gaga, pois sí que é 100% noso, é o primeiro tema noso en solitario. Entón, pois iso, estamos traballando por construir algo propio e tamén que o directo vai un pouco da man diso. Vos xa pasastedes por aquí varias veces, máis das que a xente pode ver incluso publicadas, por su cúmulo de cousas miñas e vosas, que é igual cousa que, Sí. bueno, nunca se sabe, sempre se poden rescatar cousas nun Bueno, futuro, pero, joder, dende a última vez, cando pechamos tempada, que viñeches por aquí, joder, igual públicamente non pasaron moitas cousas, porque sí que é certo que tivechedes un pouquiño máis alonxados a mellor dos escenarios como en épocas anteriores, pero como foron estos meses de estar traballando nesto, de darlle forma a esto, de pensar, de dicir, vela, vamos a ter todo claro de como queremos xa enfocarnos nesta nova etapa? pois, a ver, a verdade é que, o sea, honestamente foron meses complicados, porque nós nun principio faloche igual fai un ano queríamos facer unha cousa concreta, pero ao final esa cousa concreta, pois por A ou por B, mudou e tivo que ser outra. Cando tiñamos esta outra, tivo que mudar outra vez por casuísticas. Entón, claro, foi como unha especie de reinvención co paso dos meses e dos días, bueno, é un traballo mental duro, duro. Isto ao final o sea, temos un equipo de xente que está con nós a diario, pero ao final Galician Army somos os que máis eu, que somos os que temos que estar ao peo cañón e somos os que temos que estar mentalmente fortes. En este caso, pois bueno, foi un pouco complicado, pero tamén aprendemos moitísimo. Moitísimo. O sea, este ano, sobre todo a nivel personal e a nivel profesional, faloche de todo 2024 e o que levamos de 2025. Creo que é o ano, falábamoslo xusto pola mañá, que penso que é o ano que máis ilusión temos por o que é o directo, polo que é o que se ven, porque claro, agora co formato de directo que temos, ábrese unha de posibilidades espectaculares que nós podemos mudar o directo e facelo dunha maneira ou de outra, podemos improvisar, podemos alargar os nosos temas, podemos facer moitas cousas que antes non podíamos. E bueno, é así, e sobre todo temos moitísima ilusión. Como dicías ti, este ano pasado foi igual un pouco máis de transición. Pero bueno, confiamos en que sexa para mellor. Etapas necesarias, máis alá de, lóxicamente, esas problemiñas de que planteas cousas e ao final o mundo da música, non? Que moitas veces, últimamente está sendo bastante estes temas nas últimas conversas, que non somos conscientes de todo o que pasa detrás, non? Falaba, por exemplo, que a banda Loba, que a banda Loba fixeron o parón, deixaron os escenarios, seguiron traballando, e moitas veces non somos conscientes de todo ese traballo que hai detrás ata que empezades a presentar os temas, e moitas veces podemos pensar, non, simplemente, boa, Galician Army, estiveron preparando un disco, ahora empezan a sacar as cancións, teñen un directo xa máis ou menos preparado, teñen cousas, que guai, que bonito foi eso, e non sempre é tan bonito, e a veces incluso esas cousas malas ou negativas de cambio de planes ata son positivos, non? Como dicías un pouco tamén por aprendizaxe, por dicir, oye, pois estas cousas poden pasar, planeas unha cousa por X ou por o que sexa, pois non pode ser, e apoiarse o bo que tedes, non? Que tedes unha equipa e sobre todo sodes vos os dous, que vos podes falar entre vos e apoiarvos de, oye, pois mira, isto non saliu, pois venga, vamos a buscar unha solución, vamos a buscar outra forma de traballar, non? Que tamén é bo eso. Sí, totalmente. Ás veces cando tes algo pensado, xa super interiorizado e logo polo motivo que sexa non pode sair, como que ese proceso de asimilar, pensar posibles alternativas e tal, como que de primeiras é un pouco duro. Nos, bueno, temos a sorte de que sí que os dous pois vivimos o mesmo e nos podemos apoiar nun noutro e logo no equipo tamén. Pero bueno, sí que ás veces é duro porque ao final pois o noso traballo é estar encerrados na casa facendo música solos porque só nos xuntamos para ensaiar ou
cando temos que facer un tema con outro artista, pero o que é o traballo diario, pois o facemos en solitario. Entón, levar iso no día a día, ás veces, sobre todo cando as cousas non saen como esperabas, pois sí que se fai costa arriba. E o ano pasado, nese sentido, sí que foi complicado, pero bueno, se non pasou, pois igual era que non estábamos preparados, non era o momento, e sí que pensamos que o que vai sair agora, pois bueno, sí que seguramente compense todo o malo ou todo o que non saiu anteriormente. Ahora falaremos un pouco máis dos temas e do que pode vir a posteriori e de datas como FIFA ou Son e demais que xa están confirmadas, pero o que dixes ti, non, Alberto? O feito de agora o que estás preparando, estes temas que están salindo, sí que é verdade que vos dan un pouco máis de amplitude a hora de presentar directos, de adaptarvos incluso á reacción da xente, non? Porque ao final tedes xa o directo un pouco máis de remixes, un pouco o directo que tiñamos visto, a xente que vos pudemos xa disfrutar en directo moitas veces, tedes xa estes temas preparados, estas cousas aí, e vos dá máis xogo, non? Ao final, igual, estes cambios de planes vos permite agora ter máis, como dicías, non, máis amplitude e dicir, pois, oye, podemos adaptarnos de outra maneira. Sí, sí, tal cual. A ver, nos, o sea, o tema dos remixes no directo imos seguindo, o sea, imos mantelo porque dende que empezamos con Galician Army, a primeira cousa que fixemos os dous xuntos foi un remix. Entón é como que nos mola tamén darlle voltas ás cousas que nos encaixan, darlle a nosa identidade, darlle o noso son, e todo iso. E pasa tamén cos nosos temas. Poñoche un exemplo. Fixemos unha versión de La Noche para tal, o sea, para o directo, temos outra de Tataraboa, estamos traballando en cousas que podamos levar ao directo, pero todo centrase neste disco, porque antes sí que sonaban pois moitísimas cancións de outras persoas, maioritariamente máis que as nosas, e agora estamos intentando sempre equilibralo, elevalo cada vez máis vamos a chamalo un directo de banda, por Sí. así dicilo, entrecomillado, porque aparte de poñer remixes ou crear en directo incluso remixes de outras persoas, sí que nos gustaría seguir facendo. Porque, claro, eu sempre unha cousa que me penso en canto aos DJs, en canto aos directos dos DJs, aos produtores e demais, que ao final imagino que por moito que mole facer remixes, por moito que mole xuntarse con xente, por moito que mola non darlle voltas e facer que temas que temos interiorizados dunha maneira sonen de outra, sempre está guai o feito de poder presentar esas composicións propias que sexan creadas de cero por vos e ver como a xente o goza con algo 100%, neste caso Galician Army, non? Sí, é algo que a nivel artístico seguramente tense como moitísimo máis, pero a vez é un pouco máis arriscado porque, claro, non sabes cal vai ser a reacción, moitas veces son cancións instrumentais que, bueno, que para o público xeral, por así dicilo, o que pode vir pois a un festino que tocamos, sí que é máis difícil que iso funcione que un remix dunha canción que igual poden coñecer e xa teñen como esa referencia, ese gancho, e aínda que o resto pois xa novo para eles, pois como que xa hai algo do que tirar. En este caso, pois bueno, sí que ás veces pois iso, non sabes moi ben cal vai ser a reacción, pero bueno, sí que logo se sae ben, pois algo que te fai como, bueno, como sentirte máis orgulloso aínda. Falemos de... vamos a falar dos temas. Para que despois nos metemos en outras cousas, en datas e no que nos mola falar de desbardallar e liarnos A farándula. con cousas, pero porque claro, me parece unha vez escoitados ademais, unha vez visto por onde van os tiros, un pouco este sonido que estades buscando, non? Porque dentro do mundo DJ, do mundo produtor sempre hai variantes, non? Foi unha sorpresa porque cando falábamos un pouco de que iba a sair o tema, me dicíais un pouco, non, que iba a sorprender, que a xente se podía quedar un pouco, ostras, que é isto? E me sacades Time con Silhouette, sí, como se di? Sí, sí, Silhouette. Silhouette, sí. Silhouette. Sí. Tiñades claro que tiña que ser ese
esa carta de presentación desta nova etapa? Ou foi complicado de dicir con que salimos? Porque, claro, ao final, se sales con remixes, xa dunha forma ou outra, non? Pero é un pouco esa liña continuista, pero neste caso que presentar unha nova cara, sabíades que queríades salir con Time? Pois realmente non. O sea, un destes procesos que che comentábamos antes era que, claro, nos queríamos salir de principio con outro tema, porque pensábamos ou creíamos que funcionaría millor. Que pasa? Que claro, tamén falando un pouco entre nós, falando con o noso equipo e demais, ao final chegamos á conclusión de que, vale, o sea, se queremos romper un pouco co anterior, igual temos que sacrificar algunhas cousas, pero que se vexa que hai un cambio. Hmm. Limpiamos o perfil de feito, o sea, o perfil está totalmente novo, solo hai cousas a partir bueno, da primeira foto deste ano, todo limpio, absolutamente todo de cero. Ben, é verdad que cando dixemos, vale, non pode ser este tipo de tema, non pode ser pois como unha colaboración cantada, ten que ser un tema instrumental. Barallamos varios que tiñamos por aí e dixemos, vale, este porque penso que é bastante diferente, pero, o sea, do que hai, pero sona a nós. E tamén sona a Silhouette. Entón, claro, representa bastante o son o que queremos chegar e tamén ten a nosa identidade. Entón, era como... Para nós, era como, vale, clarísimo, clarísimo. Oye, unha cousa que eu non entendo que, o sea, entendo porque sei que ten sentido e además neste caso como é o voso, hai unha justificación moi clara e sei que o que mandan un pouco os cánones do mundo da industria e da comunicación e demais. Pero joder, o de borrar archivar, non? Porque normalmente é archivar que non borras as publicacións, pero o de archivar as publicacións de Instagram con todo o que costa cando a máis as contas de Instagram as levan os propios artistas moitas veces publicar, seleccionar as fotos, editar cousas e demais e ter que borrar, joder, realmente é unha jodienda, non? Dicir, hostia, traballamos en publicalas, ahora hai que ir archivándoas, é un pouco merda, pero ao final é o que toca tamén para que a xente entre e se centre no que hai, non agora. Eu personalmente ao archivar todo sentín un gusto que flipas, Sí. porque de feito nos sempre o falamos, eu son un pouco rayado do tema da estética e todo isto, é como que as cores teñen que ser pues, super compatibles e todo, sabes, como pertencer ao mesmo, unha estética super marcada a nivel cromático e todo isto, entón como que ao borrar todo e ter a foto en negro e de repente pois sair con 3 publicacións nos mesmos tonos e así, a mí encántame ver o perfil como está agora. Sí que claro, queda pois un pouco como o camiño que recorremos antes, pois queda aí escondido, desaparecido. Entón dá un pouco de mágoa, pero sí que dentro de X tempo, pois as cousas que están arquivadas volverán ao perfil, pero bueno, é unha forma de marcar tamén ese cambio, de dicir, vale, o que vamos facer agora é novo e queremos, é unha forma máis de comunicación, ao final. Sí, porque sí que é verdade que axuda un pouco tamén, non? O sea, a mí non é que, o sea, non é que non me guste, tampouco son experto en comunicación ou en levar redes sociales e para mostrar están as miñas propias que podían estar mellor levadas e mellor feita a estética e toda a carallada, non? Pero sí que ten esta razón no que dicides, non? Que a xente agora entre e os que xa sabemos de vos, pois a etapa anterior a coñecemos, tampouco non nos fai falta rememorar cousas e os que entren agora os que sexan novos que se suban ao barco de Galician Army, pois sí que é verdade que a mellor o contraste igual de cousas, de estético e demais, sí que lles pode a mellor sorprender, non? Ou chocar, e así xa saben o que ven en directo e entran en Instagram e de primeira xa van a ver eso mismo, non? Sí que realmente ten algo de sentido. Sí, e a máis, nós, é que, bueno, como dicía Sergio, cada un ten as súas taras. Entón, claro, nós somos moi rallados co tema de que o sea, nós queremos que se vexa como
a ver como che explico, como un produto compacto, como un produto global. E ao final, o sea, se ven que estás cunha mesa de mezclas, vale, eres DJ. Siguiente. Sabes? Entón, Sí, nós sí. intentamos tamén como darlle moito peso á música. E que se paren tamén a escoitar todo e a valorar un pouco todo o conxunto. Esa é un pouco a nosa visión. Igual, ollo, igual despois desto estamos equivocados e temos que cambiala, pero vamos a apostar por iso de momento. Sí, pero tampouco, que isto tamén o temos falado nós, non hai unha fórmula exacta para nada, o sea, nin para música, nin creo que tampouco para como levar unhas redes sociales, nin pa un directo, nin para moitas cousas, non? Que o que pode parecer que funciona, a veces non, o que non sí que funciona, e ao final importa moito o que estás a dicir, non? Que realmente, por moito que eu ou calquera fan de Galicia en Army ou calquera xente pode dicir que nes teñen que estar contentos con todo o que facedes partindo dende a conta de Instagram que non é o máis importante pero sí que é parte do vosso traballo tedes que estar contentos vos con como está, non? Que eso realmente é o máis importante oye, si vos choca como este dunha maneira, pois tedes que estar contentos tamén de eso, porque ao final, oye, sabedes que é unha forma de que a xente vos coñeza. Sí, por exemplo, o perfil de Instagram o usamos un pouco a modo de dossier, que se vexa pois un pouco o que facemos, cal é a nosa estética, a nosa identidade, e todo isto. Logo, a nivel números, pois evidentemente non é o noso punto forte, ni moitísimo menos, aínda somos novatos en canto á creación de contido para as redes, pero bueno, sí que polo menos estamos orgullosos do que hai e temos como unha base sobre a que ir construindo agora pois cos novos temas, co novo disco tamén queremos meterlle máis caña ás redes. O que tens que facer son trends estos de TikTok, estos bailes, estas cousas que igual que a vosa música hai certos bailes que non, pero sempre pode haber cousas que facer. Aí o que tens que facer é onde está a chicha. Mira, se ti te ofreces voluntario para bailar, Así que, bueno, hombre, perfecto, vale. Porque nós, o sea, mira, eu, así como dato curioso, eu anoteime este ano a baile gallego, vale? E na primeira clase o profe díxome: Alberto, notase que eres músico, porque os músicos normalmente bailan fatal. Vale, gracias, tío. o sea que entón eu que bailo mal, igual pode ser que eu non o sepa sexa músico, Igual tes unha faceta aí de guitarrista escondida. porque eu ben se sabe que bailo mal e ahora que se me dice eso e o di un profesor, hostia, a ver se si vou ter fora colles que Ai, levo un tempo querendo comprarme unha guitarra para empezar a tocar na miña casa con calma. Igual de repente vos estuvo aí tocando unhas guitarras para que metades nos temas, eh? Eu creo bueno, que estás tardando, Dani, Pois, ahora fora con eso, a guitarra sí que levo un tempo pensando aí en pillarme lógicamente unha basiquiña e unha cutrilla e tal, pero, oye, pois igual ahora que me dis, eu son moito de gilipolleces así, a mí me das 4 datos que me axudan a comprar algo ou a facer algo e vou para adelante. E ahora xa teño outro dato para tentar tocar a guitarra. joder, para adelante. Oye, vos tocades, ahora seguiremos con Gaga e co disco, pero ahora que estamos con esto. Vos tocades algún outro instrumento máis alado que toqueteades para crear música? Tedes algunha outra cousa aí que un secreto, non un secreto, iba a ser un secreto oculto. Ollo a inteligencia miña. Un don oculto de baterías ou de cousas así xa a un nivel máis pro. Eu toco piano daquela maneira, o sea, o necesario para compoñer e tocar os novos temas e pouco máis. E xa, nada máis. O sea, o toca ben, o toca bastante ben, con bastante soltura, que non che engane. O sea, A ver, é humilde, pero non é pianista de conservatorio, pero, joder, o sea, o toca Bueno, moi ben. me defendo. digo unha cousa, sobre todo para compoñer ainda imagino que podes trampear un pouco a hora de tocar, pero unha vez cando tocas en directo, oye, igual a mellor para tocar nunha banda que a base principal sexa o piano ou como toca María Galdón ou alguén destes que son prodigios absolutos, pois igual eso non.
pero algo ben tes que tocar para poderlo facer en directo, porque senón, joder. Como Sí, sí, piano de acompañamento, sí que valería. claro. Pero xa o de María Galdón e toda esta xente, Porque claro, aí xa estamos eso falando xa é outro nivel. de xente ultra Claro. profesional. Claro, E claro, claro. son profes. Claro. Son Efectivamente. profes, sabes? Nós somos eu teño bueno, como un chiste que lle digo a Sergio moitas veces e a un colega meu, que eu bueno, nas festas que organizo, eu levo todo o apartado do deseño gráfico, pero eu non son diseñador, eu son apañador. Be- Entón, aquí eu son, pois, como un pouco polipatético. Aporreo un pouco o piano, o sea, desenvólvome con soltura para tocar os nosos temas. Non son prodigioso, pero teño soltura. E agora, este ano, metemos un pad de batería como unha percusión e tamén o toco. É dicir, ritmos básicos, sei facelos. Eu apaño. Eu apaño. E tocar música en directo, podemos tocar. Que pasa? Que eu, claro, o sea, é dicir, dende o principio, eu cando aprendín a tocar, o sea, a música eu sempre digo que está na cabeza. Entón, claro, eu sei, por exemplo, plasmar directamente no programa de composición que utilizamos as armonías e as historias que eu quero plasmar, non? Logo, vou ao piano e as manos non responden o que din a cabeza. Entón, a partir de aí, pois, aprendín un pouco a defenderme, sobre todo no directo, a ter confianza, porque non hai nada peor que non ter confianza. O sea, se dudas, isto é como o fútbol, tío. Se non tes confianza para tirar a portería, vas perder 50 balóns. Sí. É así, como todo nesta vida. E ao final, a base de practicar, bueno, pois algunha cousa toco. O dito, non son un prodigioso, pero os dous podemos dicir que tocamos, Claro, tocamos cousas. é que eso, non? Eu teño claro que para subirse ao escenario e me pasa a min as veces que teño subido a medio bailar con algún DJ como Grandioso ou MDJ aí facer os gilipollas no escenario. A clave sempre para todo, e creo que para cantar, para tocar, mellor ou peor, pero estar nun escenario da forma que sexa, é ter o mínimo de vergüenza posible ou polo menos saber levar esa vergüenza de forma que a ocultes de alguna maneira, non? Totalmente. Uh-huh. Sí. Que Sí, imagino sí. que... Eu Sí, sí, digo, no, Didi, Didi. No, no, Didi. digo que o sea, ia facer o sea, un pequeno inciso, tirar un pouco un balón hacia nós joder, o sea, os sintetizadores que utilizamos nós, o sea, é un instrumento máis. Xa se ve na historia da música. E moitas veces dominar estes aparellos o sea, leva non ao mesmo tempo que dominar un instrumento normal, pero é complexo. É complexo, e sobre todo a hora de poder sacar como un son profesional. Entón, claro, nós enfocámonos máis nesa parte, sobre todo case máis eu, bueno, é o que dominamos, máis ben. Pero é que, joder, dicías ti que igual a forma de aprender que depende. Oye, eu teño claro que todo o que sexa tocar, facer calquera cousa, a produción que podes facer vos na vosa casa, todas as cousas, todo ten a súa dedicación e todo é complicado. E ti podes ser moi bo guitarrista e seguro que pos algún guitarrista cun sintes igual nin se apañan en ningún momento, non son capaces de defenderse ou cunha batería ou con X cousa, non? E todo ten valor. Por moi fácil que poida parecer, todo ten valor porque non todo o mundo somos capaces de tocar ni siquiera tocar o triángulo, o mítico triángulo de canto están na escuela, que parece moi fácil e canto Sí, recordamos sí. compañeiros ou nos mesmos que non éramos ni sequera capaces de facer que aquilo sonase decente. Uh-huh. Que Sí, ao final é iso, dominar o instrumento que toques, hai mil formas de dominalo, igual algún, pois, un pianista virtuoso pode tocar un sintetizador super ben, pero despois non é capaz como de darlle esa personalidade ou ese son distintivo, entón como que hai moitas formas de tocar ben un instrumento, entón, bueno, sí que nese sentido os sintetizadores pois permiten como un nivel de creatividade e que cada persoa que o toca pois pode soar radicalmente distinto, máis exagerado que noutros instrumentos. é máis, vou meter algo que é moi impopular,
o autotune, que moita xente menosprecia e di como que vaya mierda, e facer que poidas sonar ben e que non sexa molesto. Me sale que te guste o efecto ou non, pero o autotune, joder, ser capaz de poder regulalo e que este nun punto adecuado tampouco é tan fácil como para que sexa simplemente girar unha ruedita e poner aí e xa está. Mm. Mira, nos, anécdota personal, o sea, estamos nun proceso de descubrir cousas novas. Bueno, eu personalmente levo varios días cacharreando aí co autotune. Hai que saber cantarlle autotune, porque senón o sea, non queda ben. Non queda ben, non é bo. E eu recordo, por exemplo, cando nos xuntamos con Boianca Costova e gravamos o mal, o dominio que ten Ortiga Cibrán tamén, pero máis Ortiga do autotune é unha locura. É unha locura. Joder, eu recordo estar literalmente no sofá cunha cerveza mirando pa el, o tipo improvisando co autotune, cambiándolle movidas, e eu dicíalle, guau, tío, estou flipando. E o tipo me din, é o meu instrumento, tío. Toca moitas cousas máis, é unha persona moi humilde, pero Sí, o sea, é un hostia, tío que cuidado, flipas, Sí, un sí. día falando con él de esto, así, na presentación dos temas, joder, cuidado que a xente pode ver unha imaxe no escenario e demais, pero estamos tamén ante alguén que sabe, Sí, sí, Ujú. Chicho sabe moitísimo e ademais curra, vamos, como que máis, Flipas, o sea, flipas. mm, Sí, sí, y o do Sí, sí. autotune, joder, en este caso, pues eso, que non todo o mundo, sobre todo eso, ser capaz porque unha vez que a mellor tens dominado o punto no que tes que cantar, o punto que tal, pues igual, o mismo que podes vos cos sintes ou con calquera outra cosa, non? Xa tes máis ou menos Ujú. dominado, pues pa diante. Pero ter esa capacidade de ir improvisando e que vaya quedando ben, hostia, cuidado, cuidado, Sí, sí, cuidado. tal cual. Mira, falábamos de Time, primeiro tema desta nova etapa, e agora recén estreado este Gaga, bueno, recén estreado en plataformas, pero pareceume por publicacións que xa sonou anteriormente, non? Que xa o colachedes un pouquiño en que fora, en que festival foi? pois este ano foi, o sea, en 2024 foi no Porta América e no Río Verbena, e tamén o pinchamos no 8 e medio en Madrid, unha vez, Ujú. e anteriormente desde 2021, porque foi un tema que foi mutando, como que empezamos en 2020, quedou aí aparcado, logo en 2021 o retomamos, o pinchamos nos poucos bolos que tivemos aquel ano, logo en 2022 non o pinchamos, logo o recuperamos para este ano pasado, como que Hostia, lle demos non, moitísimas non o voltas. puxemos no son. Que? Non o puxemos no son. Pois xuraría que non, Bueno, da igual. Pero O bueno, sea, podería pregunta ser, estúpida. podería ser. O sea, claro, poderíamos ter o posto perfectamente. Sigue, sigue. Sí, Me interrumpí, perdón. No, sí. joder, a mí me mola o feito ese de que, claro, ao final, claro, ao non coñecer, non, que falamos un pouco de, igual a xente non coñece, metes un tema como Gaga e máis alá de evolución que agora puido ter, non? Que vos preguntaría alguna cousiña de como evolucionou ou que vos levou a darlle un pouco esta parte final. Claro, o certo é que nos metes ao público xeral, nos metes unha canción das que poden estar neste disco, como non a coñecemos, podemos pensar, pois, este de outra peña ou é deles, non? Sempre podes ter esa duda, pero imagino que para vos o feito de irla testando un pouco, ou irla poñendo e tamén vendo a reacción, tamén vos axudou a hora de dicir, pois, lle damos esta forma final ou sí que vai dentro do disco, non? Que imagino que tamén ese test a veces é importante. E iso mola moito porque claro, o sea, ti se eres cantante e cantas unha canción en directo, a xente xa sabe que túa. Pero xusto como diciches ti antes, nos podemos meter unha instrumental nosa por, polo medio de calquer concerto e así sabemos se funciona ou se non funciona. Neste caso, sempre nos funcionou ben a canción, o sea, é unha canción con bastante ritmillo, e a nós gustábanos moito, a verdade é que, claro, era antigua,
pero dábanos pena que se quedara aí no olvido, porque é unha canción a que lle tiñamos certo cariño. É raro que nós, por exemplo, cando compoñemos, normalmente, como dixo Sergio, é un traballo individual, non? E cando poñemos as cousas en común, poucas veces escoitamos os dous unha idea verde e dicimos, vale, sí, pa'lante. Moitas veces o mellor pois un ten que convencer o outro ou é unha canción que empeza un e logo acolle o outro que aínda non lle convence pero dalle unha voltiña e a ver se tal. Esta canción, por exemplo, dende os primeiros audios é prácticamente a mesma porque convenceunos dende o principio Hostia. e Sí. iso é raro. Sí, por iso tamén despois de 5 anos prácticamente pois aínda non nos rayaba, entón dixemos, pois veña, porque sí que a maioría de ideas antigas as coitamos agora e dicimos, isto igual daquela estaba ben, pero agora como que xa non encaixa moito, pero xustamente esta como que non sei, sentoulle ben o paso do tempo e tamén como que eses anos, non, de aí que pasaron como que nos fixeron un pouco ver a luz e saber cara onde enfocala, porque ao principio era, pois eso, unha idea verde, como que nunca veíamos preparada para publicala, e agora por fin, como que xa encontramos, xa topamos ese camiño. Claro, porque falábamos un pouco antes, non, desta etapa remix, desta etapa un pouco de presentación, entre comillas, ao público, a hora de xa publicar un traballo e demais, que pode parecer como que non sirve de nada e realmente todo ese aprendizaxe a hora de facer os remixes, de falar con artistas, de ter influencias de outra xente por compartir horas e demais, tamén serviu para isto que estás a falar, non? Para que un tema que era como o voso fillo predilecto que sempre tiñedes aí e o rescataba desde vez en cando, dicir, vale, pois podemos dar este toque, non? Que todos estes anos serviron tamén para chegar ao punto no que estades agora. Sí, mira, estaba agora mentras falabades, estaba mirando, nós utilizamos un programa para volcar as cancións nos USBs, que é onde levamos a música. E o programa garda as veces que ti pos determinadas cancións. Entón, acabo de encontrar, mira, a primeira versión é do 4 de decembro do 2021, exportada. E dende aquelas ata antes do 2024, porque fixemos outra versión que recontou de cero, a puxemos, dende decembro de 2021, a puxemos 27 veces. Carallo. 27 veces, 2021, co COVID polo medio. Hostia, pois sí que son unhas cuantas xa de ter aí. Joder, Sí. hostia, que guapo. Sí, señor. O noso fillo predilecto, tal cual. Niño mimado. Claro, porque deste disco, lóxicamente, non podes contar moito do que está por vir, non? Pero é a máis antigua, é así a que sobreviviu moito tempo. Ou hai así algunha máis que igual tamén sí que pudemos escoitar algunha vez. Pois mira, eu creo que esta é a única que pinchamos nos directos. Sí, eu creo que sí, Sí. non? Sí, creo que sí. Bueno, non, hai outra que xustamente a que ven despois desta no disco, que sí que tamén a pinchamos unha ou dúas veces, pero sí, esta idea, a primeira vez que a pinchamos foi en 2021, pero a primeira idea era de 2020, eu creo que a máis antiga. De todas formas, o disco, a primeira idea do disco pois tamén é da época do COVID, entón temos esta idea de 2020, hai outras 3 ou 4 de 2021 e logo o resto xa 2023-24. Joder, hostia. Sí, señor. Como son as cabezas, non para que con todo este ano que pasaxe desde de transición, de cambios e demais, para que agora unha vez que estás no camiño desto recuperar esos temas e querer seguir traballando neses, non? Porque ao final moitas veces o que vos pode pasar aos artistas, non? De calquer estilo ou demais, é o feito de que a veces composicións antigas pois non sempre as queres recuperar ou queres traballar sobre esa, non? E no voso caso
sí que era como, vale, pois xa tiñades na vosa mente o que iba a salir agora. Sí, porque máis esta canción en concreto é como que sempre a tiñamos presente. Necesitábamos algo onde poder encaixala. Máis que nada porque é como que tes aí unha espinilla que che acompaña dende fai anos que dis ti, joder, esta canción me mola e non ve a luz, pero non a quero soltar como se fora un single normal e vomitala, porque non ten xeito. Ten que ser dentro de algo global cun sentido. E ata que encontramos isto, non tal, pero tamén temos mil cancións, o sea, mil ideas que non van ver a luz, xamais. E outras que tamén temos de anos pasados que probablemente sí que verán a luz porque hai outras que nos molan. Claro, porque esa é outra cosa que moitas veces non pensamos, non. Hai artistas, hai grupos que son un pouco máis eclépticos, non? Que poden, ou que non lles importa tanto xogar con diferentes estilos, con soltar cousas dunha forma e depois a seguinte que sexa distinta, non? Que xa, pois, un pouco a súa carreira ou a súa forma de plantexar a música. Pero no vosso caso, por exemplo, me estaba lembrando agora precisamente que as nomeei antes a banda Loba, que neste último disco teñen unha canción que é a bachata da gata, que sempre quixeron facer moi parecida como a fixeron, e claro, nas épocas anteriores non lles pegaba tanto, porque era unha canción máis de amor, a temática non pegaba nos outros discos, e a soltaron agora porque xa era un disco que plantexaron dicir, vamos a sacar un disco de amor. Pois veña, este tema e este ritmo toca, non? E no vosso caso un pouco eso, non? Porque vos poderíades realmente sacar mañán e dicir, pois sacamos un single. Temos esta canción que nos mola moito, a sacamos. Pero sempre gusta máis, non? Cando é algo especial que teña un envoltorio, non? Que este nun pack que está acompañada e que diga despois, coño, é o noso fillo, non queremos soltar na guerra solo, que por lo menos vaya con máis soldados, non? Sí, exacto, tal cual. Tamén queremos que na nosa carreira se vexa pois cunha evolución. Si que dun proxecto a outro igual pode haber algún cambio así bastante radical, pero bueno, polo xeral buscamos pois eso, que todo teña pois certa coherencia, eh, e logo pois eso tamén o que dicías nos permite que igual no seguinte disco empezamos a facer temas novos, vemos que imos por unha liña e un día empezamos a buscar ideas antigas e atopamos unha de 2019, outra de 2022 que nos encaixan e podemos metelas aí. E claro, non vamos a, porque non se pode estas cousas que hai no mundo da música, non se pode contar todo, non se pode explicar precisamente nin tempos, nin exactamente o que hai, porque hai que guardar sempre sorpresas, non? Pero que vamos a ver a partir de agora, non? Porque estes dous temas manteñen un pouco esta mesma liña, non? A parte acústica, rompen co anterior, pero sí que é certo que joder, non é que de repente digas, hostia, esta peña está facendo algo totalmente distinto. Sí que sona a vos, non é algo que de repente sexa novo, pero que vai a vir? Que podemos ir esperando nestas próximas semanas, nestes próximos meses? Que cousiñas van a ir aparecendo? É un pouco, o sea, todo este proceso é como unha evolución constante. É intentar misturar todas estas cousas que nos molan a nós, dándolle un certo sentido. É dicir, pois a nós flipanos a música dos 80, a música dos 90, toda esta corriente rollo breakbeat, música británica, agora, bueno, bandas sonoras, todo isto. Entón, claro, ti escoitas estas tres cousas e é como que cada un é de seu pai e súa nai. Entón, nós sí que a nivel sonoro sí que tiñamos pois certa identidade, pero queríamos tamén que a nivel global, porque, por exemplo, en nós, sí, o sea, sona a nós, pero sona como algo moi xenérico. Sabes? Non é como que todos os temas ti os escoitas por separado e os podes unir. Non sei se me explico. Sí, sí, sí. Entón, este é un pouco a idea. Imos seguir traballando como sempre, o sea, vai haber colaboracións, vai haber temas cinemáticos, vai haber algún intento de banda sonora, que, bueno, para nós son bandas sonoras, pero bueno, eso. Vai haber de todo. Todo que nos gusta vai estar. E, sobre todo, queremos un pouco tamén enfocar ben colaboracións con outras persoas, porque ás veces é como que
sona a nós e tamén sona a eles, pero esta vez queremos darnos máis peso a nós. Aínda que, bueno, voces ou outras cousas, pois, obviamente non sexamos nós, de momento, todo andará, pero iso, esa é un pouco a idea. Evolucionar, evolución constante. Que é un pouco o que vou a dicir nomes así aleatorios que me veñen agora á cabeza e seguramente vos ou xente que controle máis me podes dicir. Non é exactamente lo que queremos expresar, ¿no? Pero que sei, Avicii, David Guetta, se me vienen por falar de DJs produtores ultra famosos, non? Que ao final colaboran en temas moitos artistas completamente distintos, non? Pero que podes dicir, vale, isto sona a Avicii, isto sona a David Guetta, pero de repente a voz, lóxicamente, se volve a cantar con vos Grande Amore, ou volve a cantar o Rapans, ou alguén que xa lle pode facer remixes, lóxicamente as voces van a sonar a eles, aínda que teñan efectos, aínda que teñan cousiñas, non? Pero que a música, a parte musical, sexa, vale, isto é Galician Army, que canta esta persona, pero que a música non sexa simplemente, porque claro, un remix, por moito que lle dades a vosa forma, non deixe de ter un componente que ten que estar do tema original, non, para que se identifique. Que sexa un pouco eso, non? Que as voces estén aí, pero que todo sexa Galician Army. Claro, mira, neste caso, en todo o que vai sair agora, pois, por exemplo, estas novas colaboracións que sairán, pois fixemos un proceso un pouco á inversa que nos remixes. Nos remixes, pois nós partíamos da voz e logo construíamos toda a instrumental, e agora nós tillamos a instrumental e os artistas adáptanse a esa instrumental. Entón, como a base melódica, os acordes e demais xa son nosos, e logo en base a iso, pois claro, o artista igual non fai as mesmas melodías de voz ou incluso a mesma letra que faría se empezase un tema seu, de cero. Entón sí que xa ao facelo desta maneira xa vai ser diferente, sí ou sí. Era un pouco o que buscábamos. Pois, como sempre digo, non, hai que estar atento ás vosas redes, a ese perfil de Instagram, a estes sitios para ir coñecendo máis datas, e tamén por aquí a esta canle, porque vais adiante cando este todo o disco completo ou couseñas así, pois oye, haberá tamén que facer para poder xa falar destes temas correctamente e ben sin ter que ocultar nada, que poder, de feito, me molaría moito, ahora que estades a dicir, cando salga o disco, poder, neste caso, non explicar mellor cada tema en profundidade, todo o proceso en sí, pero sí un pouco como foi a cousa de decidir con quen e demais. Claro, eso ata que este publicado non se pode, pero eu vos deixo aí o guante para unha futura charla ter xa unha temática. Pero mira, unha cousa, claro, falábamos dos directos, non? Que tamén van a ser directos novos, que estáis traballando tamén en cousiñas. Unha cousa que a min me preocupa moito, primeiro, datas que tedes xa publicadas: Fit de Vilalba o 25 de abril, Son do Camiño o 12 de xuño, o Musicamino o 20 de xuño e Porta América 5 de xullo, que non está nada mal, non está nada mal como datas así xa de festivais publicados. Logo sei que me preocupa moito a min. Non sei se podedes confirmar ou non, ou que preferir deixar o misterio. Van a desaparecer os homes de negro ou van a seguir? Tío. No, Eso é parte da identidade, por Claro, favor, pero sei, digo, por favor. igual de repente tamén queríades dar aí un xiro neso. Joder. No, que va, tío. Que va. De feito, se ves un pouco as fotos de promo, son así Sí, rollo... van por aí, pero que sei, non vai ser. Sí que, fa un spoiler, sí que imos intentar ir menos Matrix. Esa gabardina así tan longa, igual non sempre cuadra. Pero bueno, aínda, eso sí que aínda estamos aún traballando. O que son os outfits. Aí está Porque aí. ti, o sea, claro, vas a ver a Rapans e xa sabes que vas ver a Mati sin camisa. Sí. Eso, o sea, é así. E sabes que va a levar traxe, bueno, logo igual cambian, pero máis ou menos esa é a súa personalidade. Nós imos ir todo de negro, eso seguro. E logo, pois, bueno, a ver que tipo de combinacións se nos ocorre.
sea, que pode haber tamén varias sorpresas según o que falabas un pouco antes, non? Xogar co que xa tedes, non? Co remises, cos demás propios e demais, xogar un pouco con eso, e na estética tamén, dentro de manter unha liña, pero ides tamén xogar según a ocasión. Un pouquiño xogaremos, sí. Mira, Non sabemos aínda o nivel de risco que tomaremos, pero bueno, sí, sí, sí. que está pensando eu, claro, porque dicías ahora das capas tipo Matrix, que son capas longas, no teu caso, Alberto, que te sueles subirte por riba, sueles un pouco estar máis en movimento. Houve algunha vez de algún susto que a capa se te colase, pisases ou algo que igual intentabais e non nos fijásemos? Porque non sei por que me acaba de vir esta pregunta. O sea, non me preguntes Sí, por qué, sí. pero... Sí, no, é boa pregunta, pero fíxate que, o sea, non non tropecei nunca, porque non chega ao chan, o sea, é máis ou menos a altura un pouco do xeonllo, máis ou menos. Pero por subirme á mesa sí que teño collido sustos. Sí, sí. De feito, mira, recordo un que non me matei, pero vamos, porque ese día Los eh, nachiños, pode ser. Pode tamén, ser, no, los no, nachiños. sí, pero estaba outro peor. Iba a dicir que ese día é como o típico día eh, que estás tocado pola varita. Típico futbolista que mete 5 goles un día que pode tirar a lotería e lle toca. E foi no Son en 2022, que penso que, o sea, para nós foi o bolo máis importante, o que máis disfrutamos. Ese día salimos todo perfecto, todo ben, todo ben. Xa é raro, porque penso que recordo poucos bolos que saíramos tan satisfeitos de dicir, vale, sí señor, hoxe sí. Houve nunha destas, tivemos que facer como poñer como unha especie de plataforma para poñer os teclados. Entón, claro, era como escenario, logo unha plataforma, logo tiñamos nada, medio metro para estar nós, e logo a mesa. Bueno, pois nunha destas subínme á mesa, e claro, para baixar, ou baixo para diante, ou baixo para un lado, ou baixo para atrás. Baixei para atrás, ca mala sorte de que, bueno, tropecei no borde, e, bueno, non caín porque nese momento transformeime nun puma e puden poñer o pé e a man aí, pero senón voume de fuciños e parto a crisma, literalmente, Claro, porque literalmente. ao final é un paso mal dado, porque sempre pode haber tropezos Sí. no escenario, con cables, con cousas, non? Que lle pode pasar a moitos artistas, pero no teu caso, claro, é saltar Uh -huh. e un paso mal dado ou un cable que toques ou calquera cousa, hostia, o golpe pode ser fuerte de carallo. Curioso. Sí, sí, pode ser curioso. E máis como por exemplo, no Nachiños que dicía Sergio, temos que acordarnos que estamos en Galicia, e que aquí chove, e que hai moitísima humidade. Entón, claro, podes imaginarche como estaba ese escenario. Ese día caera, pero caera, o sea, antes de sair do hotel, de feito, nos estábamos chamando a axencia dicindo, mira, estades seguros que vimos tocar, non? Porque estaban caendo raios cada 5 segundos, pero raios, raios. Buf, o sea, estaba resbaladizo ese escenario. Non, vamos, non mateime 10 veces bueno, porque sí, porque non o quixo a persona que non o quixera. E ahora que falas de esas actuacións que non sempre se sale contento, que o que vos pasa a todos os artistas, non? E incluso me pasa a min co que fago aquí, que pode ser perfecto ou pode estar moi ben e a xente non dase cuenta de erros e vos sempre vos dades cuenta de momentos que, pois, esta transición que non estivo ben, este tema que non entrou da forma correcta, estas cousas, non? Novas cousas que poden pasar, pero nomeaba antes, Sergio, un pouco os sitios onde tocachedes xa o tema este 8 e medio. Que tal a experiencia? Porque tocades por aquí, ao final, en casa, se vos coñece un pouco máis, estáis como en territorio amigable, o ir fora sempre un pouco máis complicado. Que tal cando cruzades a fronteira galega e ides, por exemplo, a Madrid ou estás así en sitios que non son a priori tan favorables, non? Que sempre, oye, é máis complicado igual ir a según que discotecas ou según que sitios. Como vivedes vos esas experiencias?
Pois mira, por exemplo, no 8 e medio, en Madrid, que creo que fomos 3 veces o ano pasado, penso. Sí. Sí. A verdade é que todas saímos super contentos. A primeira sí que estábamos máis tensos, bastante nerviosos, que non nos foi pasar. Pero xusto esa vez, como era a primeira vez que pinchábamos en Madrid, un sitio novo, así importante, no que facía xa moito tempo que queríamos estar aí, pois sí que estábamos en tensión, pero non sei, nos trataron tan ben, estivemos tan cómodos e ademais había tanta xente, bo ambiente na discoteca e tal, que a experiencia foi super boa. E sí que ese día pois tivemos varias cagadas, algún cambio, alguna transición que non nos molou moito, pero como que quedou aí opacado un pouco polas boas sensacións. E logo as seguintes, pois moi ben, por iso, porque nos trataron tan ben e o público estaba tan entregado que eu creo que nos sentimos como na casa. E logo outro bolo que tivemos así lonxe, pois foi no Sonorama, que é un pouco o mesmo. Moi ben, a verdade é que non tivemos moitas oportunidades dese tipo, pero ata o momento foron moi boas. Oye, o do Sonorama, porque o 8 e medio estamos falando dun sitio que, joder, mola sempre ir ali, non? Creo que de feito creo que foi aí atrás o señor DJ, me parece que estivo aí tamén Ujú. pinchando e Mm. está guai, non? É como me dá a sensación de que é como unha pequena meca, non? Un pequeno sitio onde se te chaman e tes oportunidade, pois é como, oye, a xente recoñece o que fago e están interesadas no que estou a facer, pero o Sonorama, para os amantes da música, tamén ten que ser como moi especial, non? Ir ali é moi lonxe de carallo, porque aí sí que son horas de coche, horas de distancia, pero tamén ten que Ujú. ser guai, non? Que un festival tan importante vos teña en conta, non? Para pinchar. Sí, temos, o sea, bueno, a experiencia foi espectacular. A experiencia foi espectacular. Tanto viaxe, estas cousas que a nos molanos moito tamén, molounos moitísimo. Pero hai de dicir que temos a espinita clavada porque nós ali fomos, o sea, fomos en formato DJ set, fomos solo a pinchar. Pues como imos 8 e medio. Pero, claro, non levamos sintes, non levamos, o sea, non fomos como Co pack Galician completo, Army sí. como tal o produto que queremos levar. Fomos en formato DJ set, entón, claro, temos aí a espinita clavada de a ver se damos, se podemos volver e ensinar un pouco, pois, o que realmente queremos, porque, o sea, pinchar tamén queremos facer DJ sets, pero, bueno, é como que xa o temos feito máis veces. Sí, Bueno, e sentimos tamén que, non sei, é como que calquera pode facelo, sabes? Entón o outro, pois bueno, é como darlle un pouco a volta e intentar que sexa máis personal. claro, porque ao final vos chegados a este punto que falamos, non? Tes unha imaxe, ora lle dades algunha voltiña a cousas, non? Na parte visual imagino que tamén vai haber en canto ao acompañamento visual vai haber novidades e demais. E claro, unha vez que tedes todo ese pack é o que queredes, non? Hai unha conversa que vou a publicar máis adiante que aínda non vou a dicir con quen, pero teñen preparado un show dunha maneira e claro, se os chaman para facer de outra maneira, pois, hombre, sempre vas a ir porque queres gañar cartos e os cartos son importantes para que o resto Exacto. de cousas que se fagan vayan para diante, non? Pero tamén teñen unha cousa lista dunha maneira que sempre mola máis poder presentar todo e que a xente coñeza todo o pack. Sí, sí, ao final, pois no caso do Sonorama, pois claro, é moito máis cómodo ir aí co USB, cos cascos e xa, non tes que facer montaxe, non tes proba de son, é moito máis fácil, pero claro, como que a satisfacción que sintes despois de facer un live, cos teclados, que, pois non sei, como que hai máis opcións de facelo mal, porque tes que tomar máis riscos e tal, pero logo sínteste como máis realizado. En este caso, ao non poder facelo, e ademais, pois non podíamos, sí que había pantalla, pero era como unas proporcións raras, entón non podíamos aí ensinar ben as visuais, o escenario, pois non era un escenario pequeno, entón, bueno, como que sí que nos gustaría volver e facelo
outra maneira, pero bueno, xa tocará. O sea, que Sí. o vosso teléfono está disponible para que o Sonorama e outros tantos festivales Efectivamente. vos chamen. O Por mesmo suposto. que falábamos antes de vos preguntaba do disco, que non se poden contar cousas, que hai que deixar incógnita. Datas. Hai máis cousiñas por aí traballando no forno onde vos vamos a poder ver e que oxalá se anuncien pronto? Hai. Sí, Hai. de feito, hai un par delas as que seguro que vas, Efectivamente. porque eu creo que vas sempre, polo menos a unha, 100%. Mm, E logo estamos aí esperando a ver que cousas se pechan e tal. Bueno, por agora tampouco sabemos, porque na xencia como que nos din cousas, pero a veces cando están aí a medias non queren Ilusionar, gafalo, non? non? Ou... Entón, claro. claro, Entón efectivamente. sabemos un pouco que está pechado e logo sairán máis. Claro, porque eso é Exacto. unha movida, non? Porque o bo que tedes o feito de traballo con a axencia, con alguén que fai un pouco este traballiño, non? Que mola máis, porque, oye, tedes esta data, este día tedes que ir aquí, de puta madre, e xa non é tanto a cousa, non? Porque moitas veces, ao final, un dos problemas é negocias, te din, estás... Non, podes ir, pero claro, sempre poden pasar cousas que fan que se caigan e pa vos imagino que mellor, non? O feito que sexa, oye, tedes isto, que está xa pechado. E dices, vale, pois sabemos que temos isto. Ainda que non está anunciado, pero vos xa sabedes que hai esa opción e non estás que incertidumbre, non? Que se imagino que tamén é unha das cousas complicadas. Sí, tal cual. A ver, o sea, é dicir, incertidumbre hai sempre, porque, claro, o sea, é dicir, se eu soubera que 2025 e 2026 en 2026 íamos a duplicar o caché e ter todas as datas cerradas, eu diría, vale, perfecto. Pois mira, vou mirar aquí un piso aquí diante, xa o compro e ala, vida resolta, polo menos a corto plazo. Pero non é o caso. Hai que ir currando pouco a pouco. Entón, este é un pouco tamén o proceso que che comentábamos antes deste ano pasado, sobre todo, de intentar, bueno, pois tomarse as cousas de outra maneira e intentar evolucionar. Pero xa che digo, afrontamos o verán con moitísimas ganas. Moitísimas ganas. Porque temos bolos moi chulos dos que están anunciados, o FIP non fomos nunca, non tocamos nunca ali. A ese teño Eh, aí unhas ganas de vervos ali, que aparte é un día guapo tamén. sí, señor. Sí, o Sí, mellor señor. día. Para nós, sen Eso dúbida. é. Logo, claro, o son é o son. O sea, o son é o son. É o festival, un dos festivais máis, o sea, bueno, grandes os que fomos primeiro. O primeiro foi o Caudal, 2019, e logo xa fomos directamente ao son. Entón, para nós é moi especial, a máis do que o son. E E ademais, bueno, pues tamén, como vai ser este ano, claro. o E bolo non se que pode dicir, non se pode dicir, non se pero pode dicir, pero bueno, eu creo que xa se intúe. Sí, sí, efectivamente. eu creo que que hai cosas que se poden intuir, pero bueno, vamos a deixar Exacto. aí o misterio, pero bueno, está guapo eso, Mm, está Pero guapo. sí, que vamos, que non vai a ser o mesmo que en 2022 e 2023. efectivamente, que levamos toda a metralla posible. E temos tamén aí, bueno, Portamérica que é casa xa, o sea, Portamérica é, o sea, non sei, Galician Portamérica Army, o sea, é como, non sei, un festival que estamos ali como se estiveramos, o que sei, na nosa oficina. O sea, é como estar cando estás grabando, non? Ese mesmo sitio, esa mesma Sí, sensación de estar na casa. sí, efectivamente. E xa che digo, e hai aí un par de fechas tamén que non fomos nunca e que nos fai moita ilusión. Eu estou pensando nesa pista que me díchedes. Despois vos digo, a ver si... Sí, despois. Despois vos Adiante. digo, a ver, porque se é a que penso, me vai molar moito. E se non é a que penso, seguro que tamén me vai a molar moitísimo. Mira, por ir Sí. poñendo o peche, non o peche, pero por ir enfocándonos un pouco cara ao final. Unha cousa que sabes que me gusta tamén facer é un pouco preguntarvos pola música que estáis escoitando e por un pouco o que vos move a vos agora mesmo, que imagino que cando estades ca composición final, co peche do disco, moitas veces pois igual non estades
centrados en outra música, pero a día de hoxe, neste momento, se vos pregunto que é o que vos está obsesionando musicalmente, que sería? Pois mira, algo que creo que un disco que creo que temos aí en común os dous, recente, moi recente, o de Merina Gris, que ademais son colegas e, parecenos discazo. Está guapo. Moi guai. Ademais, eles en directo son unha auténtica locura. Bueno, flípanos o que fan. E logo, pois, non sei, Alberto, pero a min personalmente, pois mira, estou mirando o Spotify e así de álbumes recentes, pois mólame moito o de Amaya, moi guapo, o de María Greb, moi guai tamén, e así un pouco nesa onda. Dos que estuve talentos escoitando. de carallo, O de Amaya me parece unha absoluta locura e me flipa moitísimo a parte as letras e o de María quedou a verdade que tamén quedou rechulón, quedou chulo. Sí, eu teño varios aí en tal, bueno, por suposto, o sea, que saiu fai nada, o de Ninjures. O sea, a min, o sea, moi ben, moi ben. Xa teño ganas de escoitalos agora en marzo, aí na Capitol, pero Sí. moi ben. Ainda estábamos falando esta mañá do disco, que moi ben, sorprendeunos os dous. Sí, como que os singles xa estaban moi ben, pero logo a verlo en conxunto, é Sí. super completo, non? Que é unha movida cando presentas tantos singles, non? Como é o seu caso, que había xa unhas cuantas cancións publicadas, que non é que presentas 2, 3 e deixas 9 para o resto, non? Moitas veces é complicado porque ao final, oye, te podes escutar o disco si, tes as coñecidas que che mola moito, no seu caso eran adiantos moi guapos e moi potentes, e como as que queden ocultas, como as que queden para a saída do disco non teñen un nivel alto, moitas veces te baixa o hype, non? Porque eu tiño un hype co disco moi guapo e a mí me parece que as novas que sacaron son pepinazos, que non desmerecen o resto. Igual hai algunha que mellor non, pois non, eu tampouco a teria sacado como single, porque igual non é tan forte para ir creando hype, pero se escoitas ti, sí, está Sí, guai. como que cada canción ten algo e aporta algo diferente, e aparte o deixaron aí con poucos temas, creo que son 10, se non me equivoco. Sí. Non sei, Que está ben, como que ningún tema sobre, entón, exacto. moi guai, redondo. E logo, que máis teño por aquí? Bueno, pegoume estos días por escoitar Phil Collins, Bueno, espectacular, o sea, xenio A mí me incomprendido, flipa tamén. xenio incomprendido. E logo teño, bueno, o álbum de Delaporte, locura. É que ese tamén teño unhas ganas de ver a Delaporte, pero non dun festival. O sea, quero En directo. en sala. O sea, nunha sala porque me parece que con este traballo Sí. ten que ser unha locura en sala o que se pode vivir cas luces e con todo aí máis pechado e non tanto nun ambiente de festi. Pois cuidado Sí, tamén. pero claro, nunha sala aí máis tipo Malatesta, por exemplo, estaría guai. Sí. Que de feito creo que estiveron en Santiago, pero na Capitol, non sei como foi, pero sí, ese disco é para rave total, o sea. E logo estou escoitando moito un disco que saiu en outubro dunha chica madrileña que se chama Ganges, ou Ganges, Sí. ou como sexa. Sí. Encántame. E esas son as miñas obsesións de momento. Logo teño cousas outras por aí, pero bueno, tampouco nada relevante. Sí, home, tampouco nos vamos a apoyar a todo, porque vos ao final sodes como a min bastante eclépticos, non? Bastante de... Non está despechados a ningún sonido, co que se nos poñemos agora a recomendar moitos artistas. De feito, sempre me gusta plantexar a pregunta, últimamente a plantexo máis desta maneira, que non recoméndame 3 artistas, porque non hai cousa que máis odie cando a min me din recoméndame 5 artistas de tal. E digo, joder, te vou dicir o que escoito agora. Porque como teñes que recomendar, sempre te olvidas de alguén e despois diste, joder, non recomendei a este que tal e... Compromisos, claro, efectivamente. E ora, escoitas isto agora, xa está, que é o que máis escoitas, que non quere dicir que non sempre temos as nosas cousas que están aí
que sempre as vas a escoitar, sempre eses dos tres artistas que sempre van a estar nas playlists. Sempre está un pouco así. Vou vos preguntar, porque claro, non vos vou facer a vos o test das preguntas de comida e estas que non vos volver a facer o mismo, pero unha pregunta que me apetece agora facer moito a xente, como vos vedes no futuro, pero non no futuro de dentro de 5 anos musicalmente, senón vitalmente dentro de 20, 30 anos. Como vos vedes os Alberto e Sergio de dentro de 30 anos, de cando, bueno, pois xa teñades unha carreira de moitos anos ou pasen cousas? Como vos imaginades nese futuro? Está jodido de responder, Complicado. A ver, eu no meu caso véxome facendo poucos concertos ou ningún, non sei, depende. E sobre todo centrado, pois a min gustaríame, pois creo que Alberto vai dicir o mesmo, facer bandas sonoras e currar aí producindo e compoñendo para cine, incluso para teatro, sabes? Un pouco así. Compoñendo música tranquilo, eh, sí, e sen esa presión, sabes? de De facer ter algo que xirar e todas claro, estas de facer cousas. algo que obligue entre comillas a ter que estar en directo, non? Porque ao final isto é unha cousa que non comentamos hoxe, pero o Spotify e ventas de posibles discos físicos e demais non fan ricos, non é algo que por Spotify nadie se vai facer rico, home, a nivel de Rosalía e desto, pois imagino que o que entra é moito máis alto, non? Pero tampouco Sí. non creo que sexa o que lles dá ese nivel de riqueza, pero o que dis, non? Facer cousas que digas, vale, compoño, esta banda sonora me pagan unha cantidad e xa está, non? Ala. Eu, os amigos, a min gustaríame compaxinar esa faceta de composición un pouco con faceta de non promotor, pero igual sí traballar dentro dunha axencia con talentos ou con músicos ou con tal, facer, non sei, o sea, non sei en que posto, o sea, non chegou dicir en marketing, comunicación, en booking, en prensa, en producción de eventos, gústame todo. Igual o marketing e a comunicación menos, Pero pero si segue ligado o tema do booking gústame, claro, ligado a eso, un pouco tranquilo, o sea, tampouco morrendo, porque para morrer prefiro levar os teclados e tocar en directo. si non, non, non levar a 20 artistas, 50 artistas, pero sí, pois, bueno, estar con 3, 4, mellor nunha cousiña así Sí, pequeniña ou que te podes centrar. Hostia, pois está guapo tamén, mm. Porque ao final, Sí, ou simplemente, pois, adicarme eu, ainda que sexan con moitos grupos, pero adicarme eu, pois, unhas horas ao día. Que non me quite tampouco o tempo de compoñer, por exemplo. hostia, ni tan mal o futuro, Ni tan mal. Un futuro que oye, oxalá se poida dar en ambos os casos, Sí, sí, Oxalá, oxalá. está guai. E se é pronto, pois tamén, oye, si agora tamén alguén de algunha productora da casualidade que ve isto e vos quere contratar para algunha banda sonora, non hai que esperar 20 anos para eso, non? Tamén vos pode No, vos Ah, pode no, no, eso podemos poñernos mañá, O sea, eso non hai tío, problema ningún. Oye, e é que Vamos, hombre. ten que ser guapo, non? Eu sempre penso cando, pues, ahora, por exemplo, fillas de Cassandra que se escolleron aí para a película de Nevenka ou calquera cousa que pueda salir, ten que estar guapo que te puedan seleccionar ou te puedan pedir un encargo de, oye, faime unha canción, porque ao final nunha película ou nunha serie a música moitas veces é moi importante, a veces non influye a música que sone, pero moitas veces axuda a que escenas ou incluso as intros ou demais teña máis peso Mm. e que vos podan seleccionar agora para algo, que vos chamen de algo e facer ese traballo, ten que ser desas cousas que joder, igual sería como dos maiores éxitos que vos pode pasar. Sí, eu creo que son unha das
poucas persoas que hai na faz da tierra que escoito primeiro a banda sonora e logo vexo a película. Pásame moito, por exemplo, eu son moi friki de Hans Zimmer porque encándame as composicións que fai e absolutamente todo, e desgranar un pouco, escoitalo falar das súas composicións, de como as saca e dicir, buah, sexa, el empezou Interstellar simplemente, o sea, sen saber que era unha película do espacio. O sea, o tipo ocurriuselle poñer un órgano e simplemente el tiña como a relación do pai e da filla. Non tiña máis. E compuxo o tema principal con iso. E logo, bueno, pois máis cousas, con máis curiosidades. Pero a min volveme loco iso. O sea, é dicir, joder, como unha persona pode ser capaz diso? Eu quero tamén poñerme bueno, na pel de que unha persona de productor de cine, díganos, vale, un guionista, perdón, teño isto, a ver que se vos ocorre, e sacarnos algo e logo a partir de aí facer máis Xa, cousas. Cantaríame. dicías ti, eres das poucas persoas que escoita a música antes que a película. Eu teño un colega que fai ao revés, pero teño falado algunha vez en algunha conversa del. O tipo ten un equipo de sonido da hostia, unha televisión que flipas, ten moitos miles de euros ali cun tocadiscos que o tocadiscos xa tamén vale non sei canto, unha cousa que ali pos calquera vinilo e flipas con como sona. Eu creo que vos ali, co que vos gusta a música e co que facedes, vos molaría Sí. tamén estar no seu piso. E el, cando ve unha película, a que sexa, o sea, do tipo que sexa, de acción, de máis de misterio, de amor, bueno, de amor non ve moitas, pero da que sexa. Como lle mole a banda sonora, o primeiro que fai ao acabar de ver a película é buscar se hai vinilo desa película, desa banda sonora. E compra o vinilo e despois na casa, cando lle chega, sempre o escoito un par de veces para ter a experiencia, claro, porque sempre di, claro, na película hai explosións por el medio, hai cosas, non sei que, non escuchas, e Tal despois cual, tío. se pon o vinilo para disfrutar e rememora as escenas, e lle flipa moitísimo eso. Tal cual. Eu, por exemplo, que acaba de virse á mente un dato. Hai unha escena cando están bueno, nun planeta que todo auga en Interstellar, que ti estás escoitando unha banda, o sea, estás escoitando a canción e ten como unha especie de clics. Pois a peculiaridade nese planeta é que cada hora son, non me acordo exactamente canto era, imagínate, son 50 días na Terra, que equivale, pois eu que sei, a un segundo, 2,5 segundos, vale? Pois a distancia entre cada clic son 2,5 segundos. Hostia. Entón, a canción o sea, é como que, claro, ti escoitas na película e dis, buah, estou metidísimo, e logo a escoitas fora e dis ti, cojones le pegó a este tío por poner aí unha claqueta? Por qué? E logo investigas e dis ti, Hai cabrón, sentido. cabrón, claro, es el tic-tac de un reloj. Claro, Hostia. espectacular. Hostia, mira, dentro desa conversa que vos dicía antes de falar do disco, quero máis Ujú. curiosidades en futuras Vale, conversas. perfecto. Quero máis Se curiosidades queres, destas. se queres facemos un análisis aí do álbum cando saia, Mm. canción por Hai canción, moitas tampouco relacións sei. a bandas sonoras, Como? moitas. Digo que hai moitas relacións a bandas sonoras, hai sons Sí, e moitas cousas. hai guiños e hai, bueno, hai chicha aí da que falas. Xa, Sí, sí. xa vos direi logo porque estou facendo últimamente, de feito a conversa que nomeaba antes é presencial e esa nova conversa xa vos plantexarei a posibilidade de que sexa presencial. Xa vos Bueno, direi aí. sí, sí. Rapaces, iba a dicir non vos quero quitar máis tempo. Neste caso é tamén a min, tamén a vos, oye, que é tarde xa e supoño que tamén queredes descansar. Foi un placer novamente volver a conversar con vos, presentar un pouquiño este time, este nova etapa que me fai ilusión que cando vos pasa isto, que iniciades nova etapa, cando hai novos lanzamentos, que ao final e máis neste caso, como comentabades, non? Que vivíchedes altibaixos neste tempo, e que isto vai para diante, que isto vai para atrás, que non sei que, e que a pesar de todo eso,
ter a ilusión e que escoitar dicir, temos moitas ganas do que está a vivir. Me gusta e me alegra tervos por aquí para que presentedes estes traballos, estas dos cancións e un pouco o que vai a vir, porque isto realmente para vos o Portamérica é casa, pero isto xa empeza a ser tamén casa. Isto xa empeza a ser un sitio no que é poso prácticamente tamén. Claro, nos sempre encantados de vir por aquí. E nada, eso, que cando queiras volvemos e falamos do que che apetezca do disco e de máis cousas. Con máis Claro. tempo, máis calma. Sí, este é o noso rincón tamén. A ver, Sí. xa vos aviso, as conversas presenciales que estou facendo agora, nos estamos indo en todos os casos a máis de 2 horas. Pero Bueno. van no punto no que quero, no punto de profundizar nas cancións. O sea, falar de moitas cousas, reflexionamos máis que nunca. Unha foi con Filloas, que xa pasará por aquí. A outra tamén é alguén que pasou por aquí fai un par de anos. E é reflexionar moito máis, pero é profundizar nos temas e falar de eso que non sempre se ten, que pois explicar as cousas e dar esas referencias que sempre mola. E máis no vosso caso creo que pode estar guapo entender o porqué de moitas cousas como foi. Así que se vai a dar. Eso tédelo por seguro. Perfecto, tío. Nos encantados, xa sabes. E a despedida vai a ser como é costumbre, as últimas palabras vai a ser vosas para que animedes a xente a escoitar a vosa música ou o que queirades a dicir, e a quen este vendo esta conversa comunicarlle, anunciarlle, dicirlle que a próxima semana é semana de carnaval, é semana con festivos, é semana de moita festa, co cal solo vai a salir unha conversa, porque tamén hai que descansar e vamos a dar moita xente cos disfraces e cas noites e cas resacas. Solo vai sair unha conversa que seguramente sexa o xoves. O día non o teño ahora mismo moi claro, pero sí que podo anunciar que vai a ser cos Conducción Colérica, que novamente ven por aquí xente de Muros, que non sei que é increíble o dali, sempre salen grupos con traballos interesantes, e neste caso non vou dicir o que, pero vai haber cousiñas que a xente ten que estar moi atenta nesa conversa, porque pode haber premio e eso sempre está guai. Dito isto, o peche, ainda que eu sempre despois digo 4 palabras, pero o peche a despedida é cousa vosa. Adelante. Nada, moitísimas grazas por aguantar esta chapa. Espero que, sobre todo, que algunhas das reflexións que fixéramos antes que alguén lle sirva pola nosa experiencia, que xa levamos algúns aniños, algún palo que outro. E nada, porque para que non nos coñeza, somos Galicia Army, Sergio Alberto e Sergio. E nada, estade moi atentos porque este ano sacamos disco novo que ven acompañado dun novo directo. E vémonos tamén aí neses concertiños que temos por aí. E grazas a ti, Dani, por este espazo, por contar con nós. Sempre un placer, joder. Pero falta cerveza. Xa, tranquilos que na presencial vai haber cerveza. É moita. Non me cabe duda. Xa está, firmado. Algo que añadir, Sergio, ou xa con isto liquidamos? Creo que todo que engada vai un pouco estropear o peche este, así que pois nada. Nada, que a escoitar os temas, o disco e que nos vemos en Vilalba no primeiro concerto. Ali nos vamos a ver e ali antes da conversa, se a conversa non se dá antes e a conversa se dá despois do verán, que de feito, eu creo que con vos me molaría abrir a próxima tempada. Si é que hai tempada, que vai haber quinta tempada, pode estar guapo ser que con vos sexa a primeira. Así que nada, nos vamos a ver en Vilalba e tranquilos, rapaces, que xa polo menos en Vilalba vai haber unhas cuantas cervezas. Efectivamente. Chao, xente. Veña, Chao. chao.